ainda se pretende vender encima como unha medida de protección para elas. O debate sobre a controvertida reforma da lei do aborto chegou estes días a comarca a través da introdución desta cuestión nas sesións plenarias das corporacións locais. Dende o BNG de Taboada presentaron unha moción de caro vindeiro pleno no senso de que se acorde instar a xunta que lle pido ao goberno central manter a lei actual de saúde sexual e reproductiva e de interrupción voluntaria do embarazo que se aprobou en 2010. Por outra parte, tamén piden que selle solicite a Xunta que se poñan en marcha as medidas necesarias para garantir que en todos os hospitais públicos galegos atendan a demanda de realización de interrupcións cos seus medios propios e que a información que reciben as mulleres antes deste proceso se xa objetiva. Por outra parte, o Venega de Taboada, a través do Concelleiro Antón Ledo, pide que dende o Concello poñe en marcha unha campaña informativa sobre a Lei vixente e dos recursos cos que contan as mulleres para interromper en voluntariamente o embarazo e en que se transmitan mensaxes contra a modificación modificación de desta lei. Dende o Grupo Municipal Socialista de Chantada tamén levaron ao pleno unha moción contra os plans do Goberno Central nesta cuestión. A moción dos socialistas logrou o apoio dos tres edis nacionalistas e acadou aprobarse coa abstención de INTA e o Partido Popular. Pois o tema do aborto estamos lo vendo na rúa todos os días. Eu, como dixen onde tamén, pareceme un recurte de dereitos aterrante para calquera muller e eh, encima o que se pretende vender como que é unha defensa das mulleres e, e, non ten nada que ver con eso a defensa das mulleres é axudalas nos momentos nos que teñen que tomar decisións como esta este anteproxecto de lei eh, aparte eh, de disminuir os dereitos da muller pois responde a unha ideoloxía absolutamente retrógrada e que dende o noso punto de vista o único que pretende contentar a un a unha parte do, do electorado máis radical da dereita. Eh, non ten razón de ser.